En estos momentos de tanta volatilidade e, ademais de gobernanza na crise día a día, eu me sinto honrado de cumplir xa 7 anos como presidente da Xunta e 10 anos como presidente deste gran partido. Creo que logo destos anos é lexítimo e necesario que se faga unha reflexión. Unha reflexión sobre os tempos que temos por diante. Pero non por min, senón pola importancia das responsabilidades que ocupo polo meu partido e, sobre todo, polo meu país. É normal que xurdan preguntas sobre se a política actual merece a pena ou non, sobre o que un pode ofrecer todavía o seu partido, sobre o que un pode aportar o seu país. Se orden as preguntas, preguntas que non son novas, preguntas que un ten que facerse se entende a política como un servizo temporal no que se está de paso. Preguntas que, se un cree nunha política responsable, ten que formularse constantemente, case a diario. Preguntas que me levo feito ao longo da miña trayectoria política. E preguntas todas elas que ao longo da miña vida sempre concordan nunha mesma resposta: Galicia. Sempre que tiven a honra e a oportunidade de elexir na miña vida, sempre escollín Galicia. Galicia, Galicia, queridos amigos, merece a pena. Galicia merece a pena. Galicia merece a pena sempre. Moito máis que calquera outra cousa. Ante Galicia, calquera outra opción, calquera outra posibilidade, faise minúscula ou secundaria. E por iso quero decir hoxe que coa mesma ilusión que hai 10 anos, coa experiencia de todo este tempo, coa forza necesaria para dalo todo polo meu partido, polo meu país, porque creo o noso proxecto, creo que o noso proxecto é o que máis convén a Galicia, e porque creo que Galicia está por riba de todo, e non son eu, senón que son as galegas e os galegos os que teñen que elexir, por todo iso presentarei a miña candidatura. Seguimos. Muchas gracias. Seguimos. Gracias. Muchas gracias. Seguimos. Seguimos. Muchas gracias. Bueno, seguimos. Como non poden finalizar a frase, e para que non haxa dúbidas, o que quería decir é que presentarei a miña candidatura a presidente do Partido Popular de Galicia. Amigos e amigas, preséntome como candidato, porque cando unha das opcións que dá a vida é Galicia, non existen outras. Preséntome como candidato porque creo que este partido ten máis futuro que todo o que xa deu no pasado. Preséntome como candidato porque creo que somos os únicos capaces de dar a Galicia un proxecto de goberno estable e un proxecto de país. Preséntome como candidato porque creo que no que fago e no que facemos merecemos continuar. Preséntome como candidato porque creo que en Galicia podemos reconciliar a xente coa política. Preséntome como candidato porque creo que os meus erros e os meus acertos, que despois de 10 anos, no Partido Popular e de 7 na Xunta, podo mirar os ollos a cada un das personas ás que me debo, que sodes vos, todos os afiliados do partido e, sobre todo, a cidadanía de Galicia.
Podo mirar os ollos ás galegas e os galegos e decirles que cando ao longo de todo este tempo me equivoquei, foi sempre tentando buscar o mellor solución para o meu país. Podo mirar os ollos aos galegos e ás galegas e decirles que non están resoltos todos os problemas, pero que si hai un sitio onde pode haber máis solucións é en Galicia. Podo mirar os ollos aos galegas e aos galegos e decirles que somos un país que pode estar orgulloso do que é, do que sente e do que fai. E nunca cambiaremos Galicia por nada, senón que entre todos demos de seguir cambiando Galicia a mellor, sin deixar de ser nunca Galicia. E podo mirar os ollos aos galegos e as galegas e decirles que non hai nada na miña vida máis importante que Galicia. Non me presento polo que durante estes anos de crise acadamos, senón polos retos que aínda quedan por superar. Non me presento polos acertos, senón polos erros que aínda temos que corregir. Non me presento só por esa maioría de galegas e galegos que se senten parte do noso proxecto, senón tamén e sobre todo por aquelas persoas que non se sentiron atendidas polo Partido Popular nin pola Xunta de Galicia. E non me presento pola honra inmensa que supón presidir o primeiro partido de Galicia e a Xunta de Galicia, senón que me presento polas responsabilidades que eso conleva. Nin estou en política para acomodarme, nin para lucir o cargo, nin para lucirme eu. Estou na política porque creo nela. Creo no meu partido. Creo en xente como Mariano Rajoy e creo no servizo público. E por iso, eu me poño a disposición da opinión do meu partido primeiro. E se o meu partido quere, despois me poño a disposición do conxunto dos galegos e das galegas. Merece a pena ou non? Sobre o que un pode ofrecer todavía o seu partido. Un proxecto a todos os que xa queríamos no Partido Popular de Galicia, pero tamén e de Galicia. E nunca cambiaremos Galicia por nada, senón que entre todos demos de seguir cambiando Galicia. O goberno da Xunta, desde entón. Un paso decisivo son os congresos provinciais de renovación que celebramos nas últimas semanas. Nunca antes se deron a eleccións. Pero o máis importante é que iso, e previo a iso, tiñamos que gañar. Creo en xente como Mariano Rajoy e creo no servizo público. E por iso, eu me poño a disposición da opinión do meu máis solucións en Galicia. Podo mirar os ollos a Galicia e os galegos e decirle son fáciles para o partido. Pero a diferencia de entón, volvemos dunha renovación, dunha aposta a punto, dunha aposta en marcha.